A Xunta anunciou hoxe a retirada da obrigatoriedade de solicitar o certificado Covid no sector da hostalería. Tamén se ampliarán os límites de comensais por mesas a un máximo de 10 en interior e 20 no exterior. O vicepresidente primeiro da Xunta, Alfonso Rueda, a conselleira de Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, e o conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña, mantiveron hoxe un encontro con representantes da hostalería para comunicar desa decisión de retirar a obrigatoriedade de presentar o certificado COVID para ceder aos locais de hostalería. Esta resolución tomouse tras a reunión de onte do Comité Clínico, polo que xa non se pedirá certificado de vacinación nin de recuperación de enfermidade ou proba negativa. En resumo, deixamos de pedir o certificado na hostelería, as mesas pasan a 10-20, insistir no uso da mascarilla e por suposto seguir traballando no ámbito da ventilación. A medida entrará en vigor a partir das 0 horas do sábado, xunto coa eliminación do rexistro de usuarios. Tamén aumentará o número de comensais por mesa, que pasará a ser de 10 no interior e 20 no exterior. Rueda indicou que se abre unha nova etapa e agradeceu o esforzo e responsabilidade do sector. Moita xente que veu a Galicia por primeira vez o levaba moito tempo sin vir como turista, o fixo ano pasado, pois tivemos esas boas cifras, e moito tuvo que ver con esa percepción de que os nosos lugares turísticos, os nosos lugares hosteleros, eran lugares seguros. Por lo tanto, eh, xa casi ao final de, deste camiño tan duro, pois moitas gracias, e creo que este era un, un paso importante, xa moi cerca da plena normalidade que o agardo que poida ser en un moi breve prazo de tempo, sempre tendo en conta que as, as cifras e... Eh, as garantías sanitarias e o que digo o Comité Clínico vai ter que seguir sendo fundamental. Para apoiar e reactivar o sector, o vicepresidente recordou que a Xunta realizou un importante esforzo cun investimento de máis de 120 millóns de euros, dos que máis de 90 millóns se corresponden cos pagos realizados á hostalería a través dos dous primeiros plans de rescate da Xunta e 35,7 millóns de euros a distintas liñas de axuda para apoiar o turismo galego.